declare esta enfermedad como prioridad de salud pública. Que se reconozca automáticamente 33% de discapacidad de la persona diagnosticada de Alzheimer o de otra demencia neurodegenerativa. Que se ponga en marcha una política de Estado de Alzheimer, estableciendo también en Galicia una estrategia transversal de atención a las demencias. Para nos é un día importante porque é un día de sensibilización social que a Diputación este presente apoyando a nos e a todos os colectivos de familias que traballan na defensa da dignidade das persoas con Alzheimer, pois é unha prova de compromiso que temos que agradecer sin ninguna duda. Ese esquecemento que por desgraza pois provoca a enfermidade, eu creo que pois non debe servir pois de desunión, de falta de nexo entre as familias e os enfermos, pero sobre todo entre a sociedade, que eu creo que é importante, que eu creo que as familias teñen que ver que non están soas, que teñen o apoio das administracións, eu creo que a Deputación o ten demostrado en moitas ocasións, que teñen o apoio da sociedade en xeral. Un rapaz de 26 anos está facendo moitas accións para conseguir recursos. Logo, que digan que a xuventude non ten compromiso. Pois claro, que a xuventude, a nosa xuventude de agora, ten moito compromiso. Quero levar a miña voz para que chegue a Xunta de Galicia, para que chegue o Goberno do Estado, que son os competentes, para que poñan en marcha todas aquelas medidas e recursos que permitan que estas reclamacións, que non son as miñas, pero que fago miñas, que son as das asociacións, das familias, das persoas que padecen Alzheimer, se poñan en marcha xa.